Bueno, bos días a todos e moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa. Gracias tamén a todos que nos están seguindo por streaming. Como sabedes todos, o motivo desta comparecencia é compartir as miñas primeiras valoracións sobre a moción de censura encabezada por Alfonso García Iriz. Unha moción de censura que foi presentada o día 13 e que se votará o mércores 10 de xaneiro no Salón Teatro de Lalín ás 20 horas en primeira convocatoria e ás 20:30 en segunda. Bueno, a miña intención era ter comparecido antes, pero por motivos persoais pois tuvemos que aplazar esta comparecencia. E nada, vou-vos explicar un pouquiño o que opinamos ao respecto de todo isto. Primeiro quero agradecer a presencia dos compañeiros que están aquí comigo, quixeron estar dándome o seu apoio, e expresar o rexeitamento a unha moción de censura que é legal, pero ilexítima, completamente injustificada, e que en absoluto busca mellorar o presente e o futuro do automobilismo galego, senón que responde máis a revanchas, venganzas e ambicións persoais. A xente que me coñece sabe que me gusta falar alto, claro e directo. É unha forma de ser miña que ás veces adoita xerarme bastantes problemas. Quizáis debería manexar algunhas situacións con máis man esquerda, pero penso que cando un vai coa verdade por diante non ten por que temer a nada nin a ninguén. Iso é o que vou facer hoxe, falar alto e claro para que me entenda todo o mundo. Quero que quede claro que o que vou dicir son opinións persoais e nin sequera teñen por que ser compartidas polos compañeiros que están aquí comigo. Estamos ante unha moción de censura que penso que a ninguén colleu por sorpresa, porque é a culminación dunha dilatada operación de desgaste e de desestabilización, de fomento da crispación e de xeración de confusión que arrancou incluso antes de que o ano pasado, o sea, no pasado mes de abril, se producira o cese de Alfonso García Iriz como secretario e vicepresidente por Ourense da Federación Galega de Automobilismo. Estamos ante unha moción de censura destructiva, sustentada con falacias e argumentos retorcidos que só persiguen un obxectivo, sacarme a min do medio, a min e ao meu equipo, que trata de cambiar un status quo é un réxime de funcionamento que levaba instalado 4 décadas. O automobilismo galego, que despois dunhas eleccións certamente convulsas demandaba, necesitaba tranquilidade, estabilidade e unión, vese involucrado de novo nun ambiente enrarecido por culpa dunha moción de censura irresponsable, incoherente e suscritas por extraños compañeiros de cama, como se soe decir. Quero decir con isto que, aínda que a cabeza visible da moción de censura sexa Alfonso García Iriz e 26 asinantes da mesma, o certo é que non son todos os que están, nin están todos os que son. Digo isto porque algúns dos que non están non son parte da Asamblea. Permitideme facer aquí unha apreciación que non é cousa menor, porque se nos deixamos guiar polas manifestacións de algúns dos supostamente asinantes, aí aparecen sinaturas que probablemente non terían rubricado algunha das persoas que a representan. Así como escoitades, pero ni sequera imos entrar no fondo diso e poderíamos, e que podería servir incluso para invalidar este proceso. Detrás desta moción de censura hai diferentes razóns e promotores. Está claro que está Alfonso García Iriz, a quen lle recoñezo o valor que tivo no seu día para axudar a sacar de diante a Iván Corral, pero a quen lle reprocho a súa incongruencia e a falta de lealdade. Unha falta de lealdade que tivo desde o primeiro minuto de mandato, e incluso antes dese primeiro minuto. Falta de lealdade cara a este presidente e cara aos compañeiros que aquí están, cara aos compañeiros de xunta directiva, o deixarse embaucar por cantos de sería que alimentaban a súa ambición persoal de ocupar a presidencia. A Alfonso houve xente que lle quixo creer que foi el quen fixo o presidente Antonio Rodríguez Troitiño. El creouno. Xa di o refraneiro que non hai home nin muller que non crea mentira que lle conveña. Detrás desta moción están tamén os nostálxicos do vello réximen, aqueles que botan en falta os amiguismos, os privilexios e as prebendas, que son os mesmos que non poden suportar a súa irrelevancia nunha Asamblea Xeral elixida polos federados, que son os verdadeiros xefes deste tinglado e que falaron alto e claro nas eleccións. Tamén están os oportunistas, aqueles que non se atreveron a dar un paso adiante no seu día para enfrentarse a Iván Corral, pero que agora, a priori, consideran a Antonio Rodríguez Troitiño unha presa máis fácil, abatible, e que aspiran a manexar o futuro da Federación non sei moi ben con que intereses.
Despois están os agochados, que son aqueles instigadores da moción que nin sequera teñen a valentía necesaria para dar a cara, pero que alimentan os grupos de WhatsApp con falsedades e invencións sen ningún tipo de rubor. Neste grupo non teño máis remedio que incluir algún pluricampeón galego de rallies. Por certo, alguén a que o propio Alfonso García Iriz, aínda sendo vicepresidente da Federación, xa lle filtraba acordos segredos adoptados no seo da xunta directiva. Polo tanto, como vedes, están os compañeiros de Alcoba para impulsar unha moción de censura que empregaron como unha espada de Damocles contra este presidente e contra esta directiva desde hai máis de 8 meses sin importarlles o dano que indirectamente lle estaban a facer a este deporte. E que a estas alturas de ano debería estar pensando única e exclusivamente na planificación da próxima temporada, nos novos calendarios, nos novos programas, nas novas copas de promoción, etc., etc., etc. Como presidente da Federación Galega de Automobilismo, creo sinceramente que esta moción carece de motivación obxectiva e, en consecuencia, carece de percorrido. Porque iso é o que me transmite a maioría dos asambleístas, desde que o pasado día 13 se coñeceu a súa presentación. É realmente sorprendente, por non decir surrealista, que moitos dos que calaron durante 40 anos ante un modelo de xestión autoritario e unipersonal agora se subleven en menos dun ano contra un inicio dun cambio gradual que en moitos ámbitos xa comenzou a dar os seus froitos. Froitos que se están a ver e que non vos vou aburrir hoxe con eles, pero que sí poñerei en valor o día 10 na miña intervención ante a Asamblea. Chámame a atención que os asinantes da moción non reprochen un suposto incumprimento, nos reprochen, un incumprimento do programa, cando quedan 3 anos de mandato. E cando en menos dun ano, en un ano que tivemos que traballar cun orzamento herdado, comenzamos a dar pasos máis que visibles en todas as áreas de traballo. Nesas áreas de traballo, como poden ser nas relacións cos clubes e deportistas, nas relacións coa Federación Española, na difusión, na potenciación de algunhas modalidades, na creación das novas copas de promoción, na formación de deportistas e oficiais, no impulso da formación profesional vinculado ao noso deporte, e un sinfín de cousas que non levo apuntadas aquí. Chámame a atención que se cuestiona o traslado da sede federativa a Lalín. Lalín é o centro xeográfico de Galicia. Por aqueles que non protestaban porque estiveran no Carballiño nos locais alugados polo anterior presidente. A min tamén me gustaría que a sede estivera en Santiago, como non, e intentámolo. Pero tamén me gustaría que os alugueres aquí fosen máis baratos e que houbera locais a disposición desta federación. Pero a realidade é a que é, e a federación non está para andar tirando cartos. Chámame a atención que Alfonso García Iriz cuestione que a Federación reciba gastos de xestión na tramitación dos seguros, algo que el mesmo aprobou a comenzos de ano, cando aínda estaba na directiva. Porque aquí estamos a facer o mesmo que o resto das federacións, non somos ni máis listos ni máis tontos. Eses gastos que outros queren chamar comisións entran nas arcas de federación, non nos petos do presidente, como entraban antes. Os tempos nos que supostamente non chegaban á federación xa pasaron, e precisamente ese tema xa está xudicializado. Alfonso García Iriz fai demagoxia con esta cuestión, pero sabe perfectamente que se a FGA asina o convenio das licencias coa Federación Española, perderemos de alrededor de 120.000 euros. E se a maiores suprimimos eses gastos de xestión, a FGA entraría nun déficit profundo. A nosa intención cos seguros, se non se chegara a asinar o convenio coa Federación Española, é melloralos e incrementar as coberturas, o que nos custará de alrededor de 65.000 euros. E onde sairán esos cartos? Precisamente dese colchón que nos deixan os gastos de xestión. Isto é realmente importante, mellorar a cobertura dos deportistas e das probas, e diso non fala o señor Iriz. Chámame a atención, sobre todo, que Alfonso entrou na Federación suscribindo un programa electoral de xeración Renove FGA, e que ese programa está a ser a nosa folla de ruta, pero el xa non o recoñece como tal. A pesar de que foi amplamente validado nas eleccións coa maioría da participación da historia da Federación. Pregúntome eu, cal é a alternativa que propón Alfonso García Iriz? Cal é o programa que pretende Alfonso? Dígolo eu, ningún, porque non o ten, porque non lle importa o programa, porque o motivo real desta moción é darlle resposta a unha ambición persoal dele, alimentada, como non, por intereses espurios de moitos dos que o acompañan. Ollo, tamén non son todos, non meta todos no mesmo barco. Nas 2 últimas semanas, moitos compañeiros, asambleístas, deportistas, dirixentes de escuderías, oficiais,
xornalistas, tedesme preguntado como me sinto e como vai a cousa. Pois síntome con moita forza, con moita ilusión, e creo que sigo a contar con respaldo máis que mayoritario da Asamblea Xeral. Por que penso isto? Porque cando un fala ca xente cara a cara, sabe perfectamente cando lle minten e cando non. E este soporte dos compañeiros dá a forza necesaria para afrontar a votación da moción de censura coa convicción de que polo ben do automobilismo galego imos derrotar a Alfonso García Iriz e imos poder seguir traballando como ata agora, traballando para todos, coa vontade de unir e non dividir, e co obxectivo de darlle un novo pulo ao noso deporte. No vindeiro día 10, os asambleístas da Federación Galega de Automobilismo teñen moi doado. Deberán decidir e deberán elixir se queren seguir mirando cara ao futuro ou se queren volver cara ao pasado. Deberán elixir entre un equipo de traballo que coas virtudes e cos nosos defectos demostramos en menos dun ano a capacidade para ir cambiando as cousas e sentando as bases dun automobilismo máis moderno, máis asequible, máis transparente e máis igualitario. Esta é a sinxela elección do día 10, futuro ou pasado, avanzar ou retroceder. E pouco máis vos teño que decir. Se tedes algunha outra pregunta para facerme, pois estou disposto a respondelas, tanto eu como calquera dos membros que están aquí comigo, de xunta directiva ou asambleístas que están aquí. Ou a ambición persoal ou directamente cargarse, non sei se a toda a directiva ou personalmente a ti. Si vai directamente por ti, por unha especie de venganza, revancha. Bueno, eu podo decir que días antes de ser elixido presidente da Federación Galega de Automobilismo, pois chegame unha captura de pantalla enviada polo señor Alfonso a unha persoa, a un pluricampeón, ademais, así volvo a repetir eso que dixen antes, no cal se decía, tranquilo, o importante é que sea elixido e despois xa o sacaremos. Entón, está máis que claro que isto era algo orquestado xa de antes de gañar esas eleccións, estaba xa máis que pensado, e todo o que está dicindo de que empezou no mes de agosto con isto, pois é mentira, porque xa no Rally da Coruña, cando ainda non estaba cesado, xa estaba facendo campaña para unha posible moción de censura. E cando fala dos nostálxicos, digamos, simplemente, non simplemente, pilotos ou pilotos que vivían mellor antes, non? Ou tiña máis prebendas antes, por decirlo así, ou tamén queres dicir que está por detrás a man incluso de Corral? Bueno, eu non podo asegurar a ciencia certa que este a mau de Corral por atrás. Si é verdade que hai nostálxicos deportistas, non moitos, non podemos decir así que haxa moitos deportistas nostálxicos, hai algúns organizadores, e si é verdade que hai unha xente que sí que estaba moi da man de Corral, que sí que están traballando duro para que isto lle salga adiante. Entón, non quero dicir que el directamente teña algo que ver con isto, pero sí algunha xente que o rodeaba, sí. Semanal, que non todos os asambleístas poden acudir, se non acuden, pois, podría perjudicarlo. Pois mira, isto é un tema que, falando co gabinete xurídico da Federación, mirou o reglamento electoral, e nós o que consideramos é que o proceso debía ser o máis curto posible, e a prova delo é que o primeiro día que eu podía poñer esa asamblea é o primeiro día que se vai a facer, o sea, ao contar os 15 días xustos desde que se dá por válida a asamblea, pois era ese mércores, e non hai, sería igual de prejudicial para nós que para Alfonso, e non hai nada no regulamento electoral que diga que non pode ser ese día. Alguna outra pregunta? A moción de censura para vostede, vendo que considera que vai a ganar a votación na asamblea, é positiva ao ver que hai moita xente que se quitou a careta? Eu creo que é moi positiva para o automobilismo e creo que nos vai dar unha estabilidade que non tuvemos durante este ano, que non nos deixaron traballar, que todo era críticas, que chegabas á Federación e o único que recibías era chamadas dicindo que había chamado xa un asambleísta ou que había chamado outro, e creo que ao final, aunque vai a retrasar un pouquiño o que é a competición, o sea, os regulamentos e todo isto van a afectar algo á competición do ano que ven,
penso que vai a ser positivo para o automobilismo, porque por fin se vai acabar ese mal ambiente que está reinando e que está, ao final, o único que se consigue é dividir máis o noso deporte. Algo máis? Nada máis? Bueno, pois moitas gracias por asistir e que sepades que metedes aquí para o que faga falta. Salga ben ou salga mal, que consideramos que vai a sair ben, aquí metedes para o que precisedes. Vale. Enviaremos nota de prensa e fotografías dentro dun ratiño, vale? Moi ben. Moitas gracias por vir a todos. Gracias.